Avanzando pola Feira do Viño do Ribeiro, atopámonos con auténticos dous super dous. Había unha película que no súa data tuvo a súa audiencia. Estes dous superdóns son Pablo e José Manuel Gómez San Martín, de Bodega San Martín. Moi boas, Pablo. Que tal, hombre? Como andamos? Unha adega que está enraizada no concello de Castelo de Miño. E tamén tendes moito vínculo con Macendo. Mencionamos Macendo porque foi, digamos, a zona cero onde caiu a pedra este ano. A Saraiva tocouvos, pero de cheo, non? Sí, este ano tocounos a nosa lotería negativa, non? Como dicimos nós. Bueno, temos a suerte de que temos o capital de que era meu avó, que ele era da zona de Toén, de Puga. Entonces aí temos unha parte que se salvou. Dentro de Macendo temos aí tamén unha hectárea de terreno en Ramíras que non lle tocou, e despois hacia Arbouzas. Collounos a parte central de Macendo, que é onde máis temos nós, por zona da iglesia, a zona onde temos a bodega, e aí enganchounos por completo. Empezou a descargar un pouco abaixo, pero cando chegou arriba, iso foi bestial. Que se sinte ese orgullo especial de levar as raíces da vosa familia transformada por oxo que é unha bodega, Bodega Gómez San Martín? Sí, a ver, nós empezamos no 2014, sempre dicimos que foi froito dun soño herdado. Por qué? Porque toda a nosa familia, meu bisabuelo, meus abuelos, toda a familia lindante, non, tíos, viñan do que era o Berea, que era un home un pouco famoso naquela zona, porque tiña bastantes terrenos, e despois tuveron varios fillos. E despois cada un dos fillos foi elaborando viño, e despois hubo a época, non, na que todo o mundo empezou a vender. Vendían viño, pero empezaron a vender xa bodegas industriales, non? Xa para non levar traballo, vendías o viño. Entón, nós, aí polo 2014, decidimos que, claro, sigamos plantando viñedos, empezábamos a traballar viñedos desta xente que volvía a ser do Berea, pero que non tiñan fillos, ou fillos que emigraron, que non terían traballar as viñas, e empezamos a montarnos a nosa bodega. Pouco a pouco, cada ano, desde o 2014 que empezamos hasta o 2025, cada ano metemos máis viño, pero o noso objetivo é terminar elaborando toda a nosa colleita, non? Levamos anos aumentando, pero ainda non conseguimos vender todas as uvas que temos, elaborar o noso viño delas, vamos. A vosa colleita, perdón, que temos aquí diante a botella, unha imaxe que noso tatarabó. Do voso tatarabó, verdade? Sí, sí, ese é o Berea, o primeiro Berea. Primeiro Berea. O nombre de Zapicos, nos salía un zapico, conócese yo unha finca moi pequena. Nós temos 124 parcelas. Entonces nós non temos un viño de finca, nós temos un viño de múltiples fincas. Pois é un orgullo ter este viño aquí diante. Xa por último, as características, esa que mezcla lle fixestes de castes. Sí, bueno, o noso Zapicos do Berea é un viño que elaboramos con treixadura como base principal, e despois levamos tamén godello e torrontés. É unha mezcla que nos ten funcionado moi ben. Este viño ganou a Cata Popular do 2023, no 2024 levou un Ouro Plus da Guía Peñín, da Guía Padín. O ano pasado tamén tuvo unha gran puntuación na Guía Peñín, o sea, é un viño dos máis premiados que temos. Premios Baco de Plata na cosecha anterior, o sea, pois moitísimas gracias, Pablo Gómez. A verdade, seguir traballando duro nesta Feira do Viño do Ribeiro, que está sendo un auténtico éxito. Seguimos aquí en Si Radio Ourense, a porta de Galicia.